É oficial, Juan Manuel Rei xa non é alcalde do Concello de Caldas. Hoxe, nun pleno extraordinario, oficializouse a súa renuncia. O vindeiro luns celebrarase unha nova sesión na que tomará posesión o seu sucesor, o concelleiro socialista Jacobo Pérez. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta información. Antes, titulares. Desarticulado un grupo criminal especializado en fraudes de contratos telefónicos en toda España. Hai 7 detidos que operaban dende Santiago e Ribeira. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia desbota o recurso de Pirogal e avala a sentenza que obriga a demolición do almacén de pirotecnia de Coaxe, en Catoira. 21 traballadores do Hotel Balneario Atoxa xa recibiron as súas cartas de despedimento, que será efectivo o 2 de xaneiro. Dende a CIGA manterán a folga e as mobilizacións. O Nadal chega tamén o servizo de pediatría do Hospital Provincial. A Asociación de Bombeiros de Pontevedra visitou a cativada con agasallos e algunhas das súas equipacións. Adrián Ben e Edimar Brea, gañadores da Simpson 10K. Máis de 1.300 corredores participaron na proba celebrada este domingo. Estamos nas novas do día. Comezamos. A Garda Civil desartellou un grupo criminal especializado en fraudes de contratos de telefonía e compra-venda de dispositivos electrónicos. Estaba integrado por 11 persoas asentadas en Santiago e Ribeira. 7 delas xa foron detidas. A Operación Torino, desenvolvido polo equipo @ da Garda Civil da Coruña, saldouse con 7 persoas detidas e outras 4 pendentes de arresto. A este grupo criminal asentado en Santiago e Ribeira se lles atribúe máis de medio cento de feitos delitivos relacionados coa usurpación da identidade en diversas provincias para crear ata 141 liñas telefónicas de forma fraudulenta e adquirir 132 terminais móviles cun valor estimado de 26.000 euros. A investigación iniciouse tras a denuncia presentada por unha operadora de telefonía que reportou numerosas reclamacións de clientes afectados. Tras meses de pescudas, o equipo especialista en ciberdelincuencia identificou os integrantes deste clan familiar. A través de redes sociais e plataformas de compravenda de produtos entre particulares, enganaban as súas vítimas para obter datos persoais que posteriormente utilizaban para contratar servizos e adquirir teléfonos de alta gama que despois revendían. El modus operandi consistía en utilizar nombre de terceras personas para la compra de tarjetas SIM y teléfonos móviles. Las tarjetas SIM que adquirían fraudulentamente eran utilizadas para la comisión de múltiples ilícitos de estafa a lo largo de todo el territorio nacional. Los teléfonos móviles que adquirían posteriormente eran vendidos en tiendas de compraventa para obtener un enriquecimiento ilícito por esas ventas. Entre as vítimas figuran afectados de diversas provincias de toda España, entre elas Alicante, Granada, Málaga, Girona, Madrid, Lugo ou Pontevedra. Os detidos están acusados de varios delitos de usurpación de identidade, branqueo de capitais, estafa continuada e falsidade documental. Dende a Garda Civil lembran a importancia de protexer os datos persoais e verificar a seguridade das transaccións realizadas a través de Internet, en especial nas redes sociais e plataformas de compravenda. Juan Manuel Rei xa non é alcalde de Caldas. Hoxe formalizouse a súa renuncia nun pleno extraordinario convocado para dar conta da súa decisión. Foi unha sesión breve cun só punto na orde do día e durante a que só interveu o propio Rei. O xa ex-rexedor caldense despediuse do cargo que ocupou durante 18 anos cunha intervención breve de pouco máis de 4 minutos na que agradeceu a veciñanza todo o cariño que lle está a trasladar nestas xornadas. Pola súa banda, nas filas do Partido Popular non gustou que non se lles permitira tomar a palabra durante a sesión. Tras a renuncia de Juan Manuel Rei, será o voceiro do BNG e socio de goberno do Partido Socialista Manuel Fariña quen ocupe o cargo como alcalde en funcións. Será ata o vindeiro luns cando está prevista a celebración de outro pleno extraordinario no que tomará posesión o concelleiro socialista Jacobo Pérez como novo alcalde de Caldas. Este último mes foi o máis brillante, con moita diferencia de todos os que levo estado no goberno. Eu creo que só certifican que eu intentei devolver con traballo o cariño que sempre recibín de todos os veciños, creo que era a única maneira co que podía facer, e
Ainda que parece que foi onte, xa pasaron 30 anos e, polo tanto, creo que compre dar un paso atrás, pero tamén compre decir que foi, o que me permite falar, de que foi un soño cumprido. Moitas gracias a todos e ata outra. Pois nós imos afrontalo con total naturalidade, creemos que a alcaldía que corresponde ao Partido Socialista, non a imos a discutir, e nós o que pretendemos é seguir traballando por e para Caldas como fixemos ata o de agora neste mandato, non? O acordo de goberno neste mandato non é un acordo entre persoas, non é un acordo entre particulares, senón que é un acordo entre dúas forzas políticas serias, como son o BNG e o Partido Socialista, e, bueno, pois nós nese sentido que imos a garantizar a continuidade do goberno. Despois de 30 anos neste Concello, pois creo que ten o dereito a disfrutar dunha xubilación e dunha vida tranquila de ahora en adiante. Si creemos que ten moitas sombras e o que agradamos é que esta forma de entender a política se vaya con Juan Manuel Rey. Nos esperamos lle brindar todas as opcións ao Partido Socialista, en este caso a Jacobo, para que acerte. Esperemos que o talante pois é un pouco o que tiña no seu día Adolfo Avalos Ríos, e é un talante máis construtivo, máis de grupo, e polo tanto entendemos que para nós creo que vamos a ganar en tranquilidade tamén en ese senso, non? Nós nunca vamos a superar as liñas roxas que se superaron aquí, con nós, con Paloma, con Evaristo Juncal, con compañeros de partido, con Manuel González, é dicir, bueno, que o volumen de vítimas que van quedando polo camiño son importantes, vítimas da xestión de Juan Manuel Rey. Os veciños de Coaxe no Concello de Catoira xa respiran tranquilos. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirmou a fin do proxecto do almacén de pirotecnia que se instalará preto das súas casas. Na súa sentenza desestiman o recurso de Pirogal e confirman íntegramente o posicionamento do xulgado de Pontevedra que obrigaba a demoler as instalacións. Dar as gracias a todos e que estamos moi contentos, aínda que polo que din poden recurrir, pero bueno, creo que estas dúas sentencias foron favorables a nós, entonces pois nos dá unha confianza xa máis grande. Eu quero comezar dicindo que esta sentenza é un paso máis para acabar definitivamente con a pretensión de instalar unha bomba en Coaxe. Este movimento, esta defensa, é un movimento de dignidade das mulleres de Coaxe que loitaron contra esta bomba que lle querían poñer ao carón das súas casas. Pero tamén un exemplo de dignidade das veciñas e dos veciños de Coaxe que loitaron por un rural con futuro. Parece que no rural pódenos poñer o que queiran. Iso é certo, pero a maior parte das veces, digámoslo así con palabras que entendamos todos, merda. E nós iso sí que non queremos. Recordemos que xa no mes de maio o xulgado do Contencioso Administrativo número 2 de Pontevedra declaraba a ineficacia da comunicación previa das obras do galpón da pirotecnia e obrigaba o Concello a iniciar a reposición da legalidade urbanística, isto é, a demolición da construción. Dende o Concello de Catoira lamentan ter chegado a esta situación e Castaño acusou o seu antecesor na alcaldía, o socialista Alberto García, de dar o visto bo de maneira tácita á construción deste almacén en Coaxe. O actual rexedor criticou tamén a postura do Partido Popular, que mesmo acusara o BNG de chegar á alcaldía nas eleccións de 2023 utilizando de xeito político este conflito. Avanzan os trámites do ERE extintivo do Hotel Balneario Illa da Toxa. Segundo comunicaron esta mañá dende a CIGA 21, dos traballadores xa recibiron as cartas de despedimento que se fará efectivo a partir do 2 de xaneiro de 2025. O sindicato explicou que continúan os días de folga polo conflito laboral. Serán o 24, 25, 26 e 28 de decembro. Ademais, está convocada unha nova movilización para o xoves día 26. Será diante das instalacións do Hotel Balneario a partir das 3:30 da tarde. Pontevedra celebrou hoxe o último pleno do ano, unha sesión que serviu para aprobar definitivamente a ordenanza de residuos da cidade. A norma obrigará a separar o lixo en domicilios e empresas e tamén a implantar a compostaxe en todo o municipio. Pois unha ordenanza pioneira que, como todo obra, é perfectible, pero que, digamos,
abre un camiño e que demostra unha vez máis que tanto os técnicos do Concello de Pontevedra como porque non houve ninguna asistencia técnica, foi feita polos técnicos do Concello de Pontevedra, como a propia corporación, cando ten un espírito constructivo e se pon a traballar, pois somos quen de abrir camiños que outros concellos, xa digo, con moito máis recursos e moito máis medios, pois non dá feito. A ordenanza foi aprobada por maioría cos votos a favor do BNG e o PSOE e a abstención do Partido Popular. Un acordo que as formacións políticas da corporación acadaron tamén noutros puntos. Por unanimidade, saiu adiante a moción de Partido Popular e Partido Socialista para a mellora dos xardíns da UNED e a do PSOE para a mellora ambiental do rego de Valdecorvos e o control de inundacións na contorna da rúa Padre Fernando Olmedo. Outra proposta dos socialistas desta volta dirixida a reclamar a Xunta a ampliación do solo industrial no Concello de Pontevedra coa ampliación do polígono do Campiño e a creación do Porto Seco en Leborei na parroquia de Cerponzóns tamén conseguiu o apoio de todas as formacións da corporación. Solagra seguirá a fronte do BNG de Muros Noia. Foi reelixida por unanimidade no proceso de renovación dos órganos directivos celebrado esta fin de semana. Continúa así como responsable comarcal, cargo que asume dende 2022 e que actualmente compaxina coas súas responsabilidades como deputada provincial e concelleira no goberno local de Outes. Xunto con Agra, a concelleira murada Laura Eira se exercerá como vicerresponsable, mentres que os voceiros de Noia e Lousame, Ricardo Suárez e Anxo Moledo, e a alcaldesa de Muros, María Lago, completan o renovado Consello Comarcal. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. Rianxo dispón xa do seu primeiro plan estratégico de subvencións. A proposta do Executivo con validez para o período 24-26 foi aprobada no último pleno. Terá un orzamento duns 90.000 euros e permitirá regular as axudas que perciben os clubs e entidades locais. Por primeira vez, Rianxo contará cun plan estratégico de subvencións con validez para o período 2024-2026. A proposta aprobada no último pleno permitirá regular as axudas que recibirán os clubs e entidades locais para poder desenvolver ao longo do ano as súas actividades e programas. Contribúe, non, este plan a dotarnos deses mecanismos para ter perfectamente controlada a nosa área económica e tamén fixar horizontes a medio e largo plazo a hora de darlle seguimento a estas subvencións, de melloralas no que haxa que mellorar e tamén nos procedimentos nos procedimentos de concurrencia, pois tamén levar a cabo as melloras que entendemos que hai que levar a cabo, non? Entón, é un traballo importante que vimos facendo dende que entramos no goberno, un traballo que non se ve tanto como outros, pero igualmente importante, non? Ese traballo de poñer en orden as nosas contas. Insisto, ten un aspecto positivo para nós, tanto do punto de vista organizativo, tamén cumplimos tamén con a exigencia legal do dotarnos desta ferramenta, pero ademais tamén lle permite, non, ás entidades efectivamente ver negro sobre blanco cal é a realidade do Consello, comparar a situación dos distintos ámbitos e ver o esforzo económico que fai o Consello con respecto a cada un deles. O alcalde Julián Bustelo destacou a importancia do plan para o que se destinará un orzamento duns 90.000 euros. O que recolle esa mobilización anual de en torno aos 90.000 euros para apoiar distintas iniciativas de prácticamente todos os ámbitos, non? Do ámbito cultural, do ámbito deportivo, do ámbito social e tamén, por primeira vez, do ámbito da promoción económica con axudas directas ás entidades asociativas de comerciantes, de empresarios do noso Consello, non? Ademais, o apoio directo ás entidades comerciais destaca entre as novidades o incremento das axudas, especialmente no ámbito deportivo, cun aumento de 10.000 euros no montante total. O Pleno da Deputación da Coruña aprobou máis de 3,8 millóns de euros en melloras nas estradas da provincia. Unha das actuacións consistirá na renovación da capa de rodaxe na estrada entre Boiro e Noia, nun treito de algo máis de 1,5 km no termo municipal boirense. Ademais do estendido dunha capa de mestura bituminosa, o proxecto contempla o fresado mecánico nas interseccións con outras vías e no tramo final da travesía por mor da altura actual dos bordos das beiravías. Procederase
tamén a recolocar un paso de peóns pro que será necesaria a realización dun muro de dique na marxe dereita. O orzamento ascende a 280.000 euros e conta cun prazo de execución de 4 meses. Facer un Nadal un pouco máis levadío para a cativada que ten que pasar estas datas nos hospitais. É o obxectivo da Asociación de Bombeiros de Pontevedra, que hoxe visitou a planta de pediatría do Hospital Provincial da cidade. Nos sentimos bien intentar en estas fechas, que siempre es, bueno, no es agradable que tenga que estar en el hospital, pero en estas fechas peor, pues poder tener un detallito que les haga llevarlo bien, que sea más llevable. Sí, traemos un par de juguetes para que queden aquí en la sala del hospital y luego un detallito personal para cada uno, sí, un gorrito, un camión, unas bolsitas, alguna cosita que podamos ir consiguiendo. Sobre todo en estas fechas de Navidades, porque la verdad para un adulto pasar la Navidad en un hospital es horrible, pero para un niño lo es mucho más. Entonces, de alguna manera tratamos de buscar siempre actividades que los entretengan y que se lo hagan un poquito más llevadero. Pues emocionados, hay alguno que, bueno, pues de estar muy malito pasa este ratito, lo pasa muchísimo mejor y luego ya le ves que el pobriño ya no puede más y tiene que volver a la habitación, pero lo viven con ilusión y con mucho agrado. Y los padres también, porque vuelvo a decir, no siempre tienes la posibilidad de ver cómo despliegan una escalera, entran por una ventana y los niños para ellos es como si hubieran venido aquí los Reyes Magos a entregarles regalitos. A súa chegada foi unha auténtica revolución. Dende o patio do centro despregaron o brazo articulado do camión antiincendios e subiron para poder entrar por unha das fiestras da área de pediatría. Unha decena de cativos e cativas acompañados das súas familias agardábanos para darlles a benvida que merecían. Os bombeiros chegaron con diferentes agasallos que repartiron entre os nenos. Tamén levaron os seus equipos de traballo para ensinarllos e poder falarlles da importante tarefa que realizan. Os pequenos de Porto do Son recibiron hoxe unha visita moi especial. Papá Noel fixo un percorrido por todas as parroquias para recoller unha a unha as cartas que lle fixeron chegar os cativos que o agardaban con nervios e ilusión en cada unha das paradas previstas. A bordo do seu camión navideño comezou o itinerario en San Pedro ás 11 da mañá para visitar posteriormente Xuño, Caamaño, Queiruga e Baroña. Tras un alto a mediodía para repoñer forzas, Papá Noel continuou o seu percorrido por Noal, Nebra, Portosín e Miñortos, para finalizar na estacada da fachada marítima de Porto do Son. Ali recibiu os últimos rapaces antes de ir descansar para a dura xornada de traballo que lle agarda mañá co reparto dos agasallos aos nenos de todo o mundo. Novo éxito da Feira do Galo de Curral de Meis. Nin unha hora precisaron as vendedoras para esgotar as existencias que onte levaron ata o mercado meisino. Ao redor de 170 exemplares que rematarán nas mesas máis variadas, entre elas as do cociñeiro Yayo da Porta. 170 exemplares esgotados nunha hora e o resumo do que deu de si a Feira do Galo de Curral de Meis deste 2024. Esta feira empezou un día como hoxe hai 13 anos. Empezouse a facer, primeiro empezamos éramos creo que 8 criadoras o primeiro ano e despois fomos aumentando, chegamos a ser 10 e agora quedamos en 9, pero estamos vendo a posibilidade de ampliálo a máis criadores. Pois en Meis é tradición o día 22 de decembro pois que se celebre a Feira do Galo de Corral. Este ano se está a celebrar a súa 13ª edición e como os últimos anos está sendo todo un éxito. Xa a partir das 10:30, 11 da mañán xa estaban todos os galos vendidos e a verdade é que, bueno, pois que esta feira durante estes últimos anos non fixo máis que medrar. O Concello ten unha implicación con este evento e agardamos que nos vindeiros anos medre todavía un poquinho máis. E que o galo se ten gañado a pulso a súa fama para ser o prato escollido por moitas familias para estas festas. Mesmo importantes cociñeiros como Yayo da Porta réndense os seus encantos. Nós collemos o que é o polo en sí, que teñen sobre 6 semanas. Durante os 2 primeiros meses comen pienso, pero a partir dos 2 meses de crianza na casa xa se empezan a botar fora e mantéñense a base de millo, trigo e cebada. E despois o que máis comen é verde, verdura, incluso erva, unha a carne. Que a carne, usted unha vez a cociña non desmerma, todo o contrario, ainda aumenta no pucheiro. E despois que non teñen grasa, porque claro, son galos que andan fora, entonces
o único que crían é carne, músculo, non hai grasa de por medio. Entón eu creo que a xente é iso, compra un produto que o aproveita todo. A Feira do Galo de Curral encheu de ambiente festivo o mercado e a súa contorna, unha proposta que se completou cunha actividade dirixida aos máis cativos, a recepción a Papá Noel e unha chocolatada gratuita. E tamén temos a visita de Papá Noel, que tamén é a primeira vez que o facemos, e que para os nenos e nenas de mes están convidados a un chocolate con churros e ademais de poder falar con Papá Noel e fotografiarse. Tamén repetiu o xa tradicional mercado de Nadal con postos de artesanía e alimentos ecolóxicos. E tamén en Meis, Papá Noel chegou onte en moto á comunidade de Montes de San Salvador. A Asociación San Mariño e o colectivo de mulleres rurais O Marco organizaron a segunda edición desta cita, chamada a converterse nunha imprescindible dentro do calendario de Nadal no Concello meisino. Ducias de persoas atenderon a convocatoria desta Papá Noelada moteira e percorreron nas súas motos e vestidos de Papá Noel o percorrido que os levou polas parroquias de San Salvador e de San Martiño, animados polos veciños que os agardaban as portas das súas vivendas. E nos deportes non houbo sorpresas. Adrián Ben e Edimar Brea fixéronse co Ourona sin son 10K, disputada este domingo entre Portosín e Porto do Son. Lograron impoñerse sen dificultade entre os máis de 1.300 deportistas que participaron nunha das edicións máis multitudinarias da proba. Un ano máis, a carreira sin son 10K demostrou o seu enorme tirón con máis de 1.300 participantes, entre eles os dous grandes favoritos que finalmente se alzaron co triunfo na categoría masculina e feminina, Adrián Ben e Edimar Brea. O primeiro fixo honor ao seu título de padriño da proba, completando o percorrido de 10 km en tan só 29 minutos 36 segundos, por diante de David de la Fuente e Jorge Puig, segundo e terceiro clasificados. Tamén a destacar a boa marca de Edimar Brea, que cruzou a meta cun tempo de 33,54. Completaron o podio feminino a pobrense Laura Santos coa plata e Sandra Mosquera bronce. A pesar da altísima participación, a proba desenvolveuse sen ningún incidente grazas ao extenso operativo de seguridade posto en marcha, no que colaboran Protección Civil e Cruz Vermella, así como numerosos voluntarios de clubs e entidades locais que prestan o seu apoio logístico para poder organizar un evento deportivo de tal magnitude. A organización tivo nesta edición un especial recordo para Manel Deán, concelleiro falecido pasado mes de xuño, que foi un dos grandes impulsores desta proba. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. Voltamos mañá con máis información do que acontece na súa contorna. Sexan felices.